anos por estas datas convocamos unha ronda de prensa para informarvos dos datos que temos sobre o inicio de curso escolar. Xa van varios anos que repetimos prácticamente o mesmo. Pérdense postos de traballo no ensino en Galicia. En docentes de pública, en Galicia, este boletín di que se perden máis de 1.200 postos de traballo. Só en docentes de pública, dende 2009 a 2016. As medidas da 78 a 88 son as referidas ao sector educativo. Non nos creemos para nada este acordo por dous motivos, por dúas razóns, sobre todo, que vos vou a dar. A primeira, empezan este documento afirmando que consideran fundamental manter un firme compromiso coa estabilidade orzamentaria e, polo tanto, cumprir o Pacto de Estabilidade e Crecemento da Unión Europea. Ben, este Pacto de Estabilidade e Crecemento da Unión Europea supón rebaixar o gasto en educación, de tal xeito que do 5% que se gastaba en educación do PIB en 2009, o que se pretende é que no 2018 se baixe ata o 3,7% do PIB. Por lo tanto, o que vos vou a dar agora, o dato, o acordo ao que chegaron, que inclúe medidas como a gratuidade dos libros, aumentar as plazas de 0 a 3 anos, iso supón un incremento nos orzamentos, e un incremento que está valorado, máis ou menos ou previsto, en 710 millóns só para 2017. Por tanto, hai unha contradicción. Ou respetamos a estabilidade orzamentaria con Europa ou aumentamos o orzamento para o acordo que asinaron aquí en España. Por outra parte, a Federación de Ensino de Comisións Obreiras tamén quere denunciar que mentras estaba negociando este acordo entre PP e Cidadáns, no que na medida 78 se escribía que se paraliza a implantación da LOMCE en todos aqueles aspectos que non entraran en vigor aínda, paralelamente o PP, o goberno do PP, aprobou o Real Decreto 310/2016 do 29 de xullo, polo que se regulan as reválidas. Centrándonos en Galicia, o goberno do PP da Xunta sigue a facer un uso electoralista dos cartos que nos debe aos empregados e empregadas públicas de Galicia. Como houve un cambio de datas das eleccións, meteron na nómina deste mes pasado, de agosto. A Consellería, ao longo do verán, presentou unha nova materia de configuración autonómica que se titula Igualdade de Xénero, materia que se impartiría en primeiro e segundo da ESO a razón dunha hora semanal. Nos facemos a crítica tanto polo retraso como pola propia materia. Nos creemos que todos os contidos que ten a materia de igualdade de xénero non poden estar nunha materia optativa. Teñen que ser contidos transversais, contidos que sexan impartidos a todo o alumnado da ESO e do bacharelato. E, por tanto, non centrar únicamente primeiro e segundo, ni, sobre todo, facelo de forma optativa. E logo decir que é inviable, é increíble e é inaplicable que en 6 meses se poida chegar a un acordo de educación, a un pacto. É imposible. Libro blanco que, sabedes, publicou o filósofo Marina, José Antonio Marina. Pois este libro blanco concitou o rexeitamento de toda a comunidade educativa. E segundo, o único compromiso que tiña o goberno do PP coas organizacións sindicais era a negociación dun estatuto docente partindo do que tiñamos acordado no ano 2011. Por lo tanto, ou ben vai a cumprir o que di con Cidadáns e, por tanto, non cumpliría o seu compromiso coas organizacións sindicais, ou ben non vai a cumplir o pacto, unha das dúas. Se nos demandan colexios públicos, vamos a invertir en públicos, se nos demandan privados, vamos a invertir en privados. Es decir, non se ten en conta, por tanto, o interés xeral, sino simplemente a demanda das familias e, por tanto, se incide moito máis na privatización. Diñeiro, pero para privatizar. Por último, desde a Federación de Ensino de Galicia queremos tamén facer unha crítica á oposición parlamentaria. Nos parece absolutamente lamentable, pero absolutamente lamentable, que non foran capaces de poñerse de acordo en nomear un presidente do Congreso que non fora do PP ni de Cidadáns. Aqueles partidos que van a gobernar e que están en minoría deberan ao resto dos partidos acordar un presidente do Parlamento de unha das forzas que non van a gobernar. En total, perdéronse 30 unidades de infantil e 37 unidades de primaria.
coas unidades que se crearon pois non amortiguan o número de unidades que se perderon. Isto conleva unha perda de 78 postos de docentes de carácter estructural, é dicir, estamos falando de docentes con destino definitivo que se perden e que pasan a estar ocupados por postos de carácter temporal. Non hai moitos centros que perden os orientadores que tiñan ata daquela compartidos, pasan, os tiñan como profesorado de plantilla do centro, esa orientación compartida a perden como centro base, e se fai unha reorganización do mapa de orientación que conleva unha perda de unidades e que vai incrementar o traballo dos orientadores xa definitivos en outros centros porque aumenta o número de centros adscritos que teñen que atender. Hai un incremento moi importante da itinerancia na educación primaria e infantil, supón un 4% máis de vacantes itinerantes que o curso pasado, e máis podemos falar de que unha de cada 6 prazas que se ofertan na adxudicación de destinos provisionais son prazas itinerantes, e tamén hai un incremento da afinidade nas prazas de primaria e infantil en casi 3 puntos, que se centra sobre todo en prazas de atención á diversidade, é dicir, plazas de PT, de pedagogía terapéutica, de audición e lenguaxe e de orientación, que son as que abranguen sobre todo o caso da afinidade.